crecía. Pois outra cousa non se lle pode chamar a que hoxe, 2 de decembro, poida un representante do Grupo de Popular solicitármonos a todos os membros da Cámara que refrendemos un acordo co parecer se foi elaborado e aprobado pola Comisión Sectorial do Cerco alá polo verán. Non se pode entender que 6 meses despois e a 30 días de rematar o ano, cando van ser publicados os tais cuotas e plans de pesca para o ano 2015, alguén poda vir ao Parlamento a solicitar un referendo. Porque entón a pregunta é se a partir de agora tanto a Consellería como o Presidente da Xunta van empezar a tomarse en serio o problema e van iniciar as negociacións. A dúbida que me cabe é se non será que vostedes saben algo que non lles gusta ou que peor non fixeron nada e queren agora facerse un lavado de cara. Ano tras ano recibimos diminucións da pesca que pode realizar a nosa flota e que vostedes edulcoran lacónicamente dicindo foi a mellor negociación posible. Melloramos, máis o certo é que a flota cada vez ten menos ingresos e vostedes miran por outro lado. Señor Balseiro, vostede coñece o sector, pero o que dá impresión é que o Partido Popular e vostede actúan con esa displicencia co sector, que o tratan como se fose menor de edad e creen que simplemente dicíndolle que o Partido Popular de Galiza apoia as súas propostas, pero que Madrid e Bruselas non hai forma de facerlles entender o problema, van a saírse de rositas. E non é así. Os mariñeiros teñen claro, clarísimo, que o Partido Popular non os apoiou. O apoio que recibiron ata agora do Partido Popular foi a carga policial sobre eles cando viñeron aquí a expoñer o seu problema. Esa foi a resposta que recibiron do Partido Popular. É chamativo o secretismo, ademais, con que a Consellería leva os asuntos do Consello Galego de Pesca e as súas comisións sectoriais. A Consellería de Pesca ten o Consello Galego de Pesca agochado no máis absoluto secreto. A falta de transparencia é un dos elementos catalizadores da corrupción e só como corrupción debe de se tomar a ocultación da Consellería de Medio Rural e do Mar sobre os acordos do Consello Galego de Pesca. Pero nós imos a apoiar, eu e vou apoiar esta iniciativa. Non vai a quedar por min o non dar este voto a esta iniciativa. Debemos, pero consideramos que se deben de defender medidas complementarias que teñen que ver con que non poden obviar que a flota participa doutros acordos como os transfronterizos do Miño e Aguas Francesas, acordos que se poden dar no seo do Consello Consultivo Rexional das Aguas Occidentais Austrais e que a Consellería non ignora. É vital para a viabilidade do sector unha política de prezos que de venta que faga rendible o sector, que está sufrindo un ataque continuado dos operadores do sector da alimentación, mentras a Xunta mira para outro lado sen facilitar planos para aumento da participación no valor engadido da pesca. Que fixo a Consellería de Agricultura Silencio, e Pesca por incentivar e explicar como conseguir valor engadido e economías de escala na pesca de baixura e no marisqueo, e en concreto no sector do cerco? En definitiva, se o sector o stock está mal, que se ten feito en investigación aplicada, en que traballan os organismos dependentes da Consellería ao respecto, en fin, onde están as campañas de investigación pesqueira e de colaboración con outras administracións a este efecto? Estas son as razóns que, ademais de votar a prol da proposición non de lei, me levan a propoñer unha emenda de engádega a esta iniciativa. A emenda empezaría con engadir a parte resolutiva da iniciativa o final o seguinte: negociación con Portugal e coa Comisión, sen mermar a actual capacidade de pesca de sardiña, que todos os barcos con porto base en Galiza, en todas as aguas do Estado e nos acordos transfronterizos Miño-Portugal e aguas francesas. O Parlamento de Galiza insta o Goberno a elaborar as medidas e actuacións necesarias para a mellora dos prezos en orixe, en tanto da sardiña como do resto das especies que pescan os barcos de cerco con porto base na Galiza. O Parlamento Galego insta a Xunta de Galiza para que compareza a Conselleira de Medio Rural e Mar e dé a conta das xestións realizadas diante das autoridades de pesca españolas e comunitarias respecto do cerco galego e tamén para dar conta do seu plan estratégico para o mantemento da flota do cerco da Galiza.
O Parlamento de Galiza manifesta o seu rexeitamento da actuación da delegación do Goberno respecto das denuncias e sancións postas contra os mariñeiros galegos do Cerco no marco das protestas do sector habidas na primavera pasada. E para finalizar, o Parlamento Galego insta a Consellería de Medio Rural e Mar a poñer na súa páxina web un enlace co Consello Galego de Pesca con todo relativo a súa actividade e acordos. Isto é transparencia. Nada máis, moitas grazas.